Moi ben, axentes. Como sabedes, hai un ladrón de receitas solto, pero non é un ladrón calquera. Ao seu paso deixa vítimas, persoas condenadas a comer únicamente pasta e atún. Non podemos permitilo. Así comeza o ladrón de receitas, a innovadora experiencia gastronómica que o mercado de Pontevedra acollerá o vindeiro 11 de abril. É a primeira misión do Icewell Experiencias, pois é unha experiencia inmersiva, é un evento que podes encontrar algo semellante, non igual, porque aquí o menú é o, digamos, o fío conductor da experiencia, por eso tampouco nos gusta revelar moitos dos pratos, porque son a chave para poder atrapar os destinos do ladrón de receitas. Detrás desta proposta está o restaurante pontevedrés Icewolf. No ladrón de receitas mesturan gastronomía, narración e xogo. É un reto gastronómico que se clasifica en mesas de 4 persoas, hai unha parte inicial de aperitivos, depois se pasa ao salón de investigación, no salón de investigación ao mestre de cerimonias vai guiando os participantes por as diferentes investigacións, vai intervindo e interrompendo o ladrón de receitas nas diferentes escenas que ocorren durante a narrativa da historia, e mentras vaise servindo pratos que son precisamente as probas e os recursos que teñen os investigadores para ir sabendo onde se esconde este ladrón misterioso. En toda a sesión o menú será o fío condutor que axudará a avanzar a historia. O obxectivo seguir a pista dun misterioso ladrón e evitar que desapareza coas receitas roubadas. É un menú para xente que lle gusta a gastronomía internacional. Nós sempre levamos como no noso restaurante, o menú ten un sello totalmente Icewell, son pratos que non están no noso restaurante, que propoñemos novos para esta experiencia gracias ao noso equipo de cociña, e un pouco van na dinámica e na idea de Icewell, gastronomía internacional con produto galego gracias a neste espazo idóneo que é o mercado, pois con produto galego que utilizamos e que sacamos de aquí. Neste caso o Icewolf conta coa colaboración do Concello de Pontevedra, convertendo o gastroespazo no escenario desta aventura gastronómica. Este equipamento público estaba a disposición da hostalaría local para poder xogar con el, no mellor dos sentidos, para poder programar aquí e para poñer en valor non só a hostelería local, sino un equipamento que, como sempre digo, ten que ser a punta de lanza da estrategia de valorización da gastronomía pontevedresa. Sempre quixemos que o mercado fose o epicentro da actividade. O ladrón de receitas celebrarase o vindeiro 11 de abril. Haberá 24 prazas dispoñibles e os interesados poden inscribirse de xeito gratuito na web do Concello de Pontevedra. Ademais, a intención do Icewolf é realizar novas sesións desta volta xa no seu restaurante da Rúa de Dona Tareixa.